E meus pais, como cada día, foron a buscar as vacas á finca. Bueno, viñan por este camiñiño que estaba cheo de auga, e caeu o rayo por aquí e matounas todas. Miña nai salvouse de milagro porque iba por esa finca, por aí abaixo, e bueno, foi a suerte que houbo. Isto foi terrible, terrible. Isto impón. Ver aí 20 e pico vacas todas tiradas aquí en fila, por o camiño adiante. Son as consecuencias das treboadas das últimas horas. 7:33 minutos, moi boas tardes Galicia. A verdade é que unha dina azoutou forte Galicia nas últimas 24 horas, traendo treboeiras moi fortes, acompañadas de grandes saraibadas e tamén de aparello eléctrico. Se non mirade, porque nas últimas horas aquí no panorama galego caeron 2051 raios. Nalgúns casos trouxeron, como dicimos, consecuencias nefastas, como a morte desas 22 vacas en Rodeiro. Pero claro, agora falamos precisamente deste tema en profundidade, pero a morte deses animais fixonos recapacitar e pensar. Espiño, pensamos de que maneira nos pode matar un raio. É tremenda, a verdade é que a imaxe para que entidades explotacións gandeiras ver esas 22 vacas aí tiradas mete moito medo. Vamos a intentar explicar un pouco o que puido pasar aí, obviamente está a investigación aberta, pero imos explicar un poquinho como funcionan as treboadas. Vedes, por exemplo, aquí arriba estas nubes que forman a treboada e están cheas de carga negativa. Na superficie, aquí está desvendo a carga positiva, que é maior, sobre todo, nas cousas elevadas, digamos, por exemplo, antenas ou árbores, como temos aquí. Isto fai que se atrae a carga negativa e a positiva e por iso caen os rayos. Pero este é o dato que deixa un tremendo, Mirade, onde cae un raio, como vemos nesta árbore, cando se produce esa caída do raio, o radio de acción pode ser de ata 20 metros, Para un lado e para outro, non queremos nin pensar o que pasa con estes animaliños que foi o que seguramente, como dicimos, estás investigando, pero foi o que seguramente pasou en Rodeiro. Fixadevos como son as cousas, porque precisamente onte ali pola tarde, Julia e tamén o seu marido Cándido foron buscar as vacas antes da hora, eran contra as 5 da tarde porque precisamente xa estaba armada a treboada. As vacas saíron por un carreiriño, o que está desvendo, ian camiñando, xa chovía, estaba cheo de auga, levaban os peciños metidos na auga e iso seguramente tuvo moito que ver. Por sorte, nin Julio nin Cándido estaban nese camiño, estaban no prado e por iso puideron salvarse. O ruído da chispa foi tremendo e as vacas caeron, como está desvendo, fulminadas, as 22, sen un segundo de respiración. Hoxe fomos a Rodeiro, falamos con María, que é filla de Julia e de Cándido, e sen dúbida todo o traballo dunha vida quedou fundido por esta chispa. María, teus pais son os donos desta explotación que onte pola tarde estaban levando as vacas dun prado que vos tedes ata aquí, ata esta zona, cando alcanzou un raio. Como foi ese momento? Pois estaba chovendo moito, miña nai viña cas vacas así por un camiño parecido a este. Bueno, ela, gracias a Dios, viña un poquinho máis apartada delas, por eso está aquí. E, bueno, meu pai viña co tractor e nese momento miña nai sentiu que caía un trono horrible. Ela quedou así tamén, mirou para as vacas e as vacas xa estaban todas tiradas no suelo. É dicir, foi algo fulminante, non? Nese momento a auga é superconductora, imaginamos que as 27 caeron desplomadas. Sí, non foi instantáneo. Precisamente, falabas de que por sorte teus pais só levaron o susto, pero non tiveron maiores danos físicos. Que foi o que puido facer que eles non tivesen eses danos? Bueno, gracias ao que vos comento, miña nai que iba para a finca de abaixo, non iba detrás delas, e, bueno, meu pai que iba no tractor, un poquinho máis alexado. De todas formas, tua mãe creo que levaba unhas botas de auga que tamén puideron un pouco, non? Nese sentido, reverter. Sí, ela iba con as botas de goma, e eso, algo axudaríalle tamén. Vemos aquí ao noso fondo que hai algunhas vacas que por sorte se salvaron deste accidente. Incluso me comentabas que algunha quedou atolondrada, non? Sí, ali no momento caeuse ao suelo, pero levantouse e anda por aí. Ten así como as orelliñas baixas, ves allí que está tocada. Cantas vacas foron as que onte sufriron ese impacto dese raio e que quedaron aínda no camiño? Ali quedaron 22 vacas. Depois 4 están aquí, están por aquí. A ver que pasa con elas. Algunhas preñadas. Pois agora estamos esperando a que veña o perito a darnos a probarnos que as podemos retirar. Bueno, estamos mirando, están os veciños ofrecéndose. A ver, hai que mirar como podemos facer. Precisamente o que me comentabas, foron 22 vacas, quedaron estas 4, eran todas as vacas da explotación de teus pais, non? Sí, toda a vida. Aí se foi.
Tua mãe esta mañá precisamente tiña unhas probas médicas, imagino que para avaliar se hai algún dano do suceso de onte. Como está Julia, como está tua mãe? Bueno, di que ten algo de dolor de cabeza, pero dentro do que cabe ben. Domingo 4 de junio, sobre as 4 da tarde, 3:30, 4, caeu un rayo e matou estas 4 novillas. Podemos ver que están en línea, que non se moveron, caeron onde estaban. De feito, hai dúas que teñen a cabeza doblada para atrás. E nada, e podemos ver a 100 metros o parque eólico. Están aí arriba, a 100 metros. Impactante imaxe que corresponde a xuño do 2023 en Monfero, con esas 4 vacas que víamos aí mortas sobre o prado, mortas por un raio. Pois nese mismo ano, no 2023, tamén caeu un raio na Fonsagrada que matou unha vaca, a de Juan José, que é gandeiro, pero non é a primeira vez que lle pasaba, así que queremos xa falar con el. Juan José, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Juan José, ti xa sufriches os efectos destos raios que caeron matando as túas vacas, un ano 2023, pero tamén che pasara algo semellante no 2019, non? Sí, no 2019 morreron 2 e no 2023 pois morreu unha. E que foi exactamente o que lles pasou? Como sucedeu todo? As do 2019 estaban nun pastizal no que teñen unha zona arbolada no centro. Sentimos desde a casa, está bastante lexo, sentimos a tormenta. Por curiosidade, pois vas repasalo o gando por se houve algún... é raro, pero houve algún tipo de problema. Cheguei á finca, xa as vin as dúas que estaban no centro dos árboles, que supuestamente baixaría polo árbol e descargou nelas e, pois estaban xa mortas. Do 2023, pois non estaba mesmo debaixo dos árboles, pero, supoño que tamén conduciría a terra hasta ela, a través dos árboles, e tamén, cando chegamos ali pola mañá, estaba tamén morta. Juan José, non acaba aí a cousa. A verdade é que as probabilidades din que cae unha vez o raio é complicado, que se repita aínda máis. Pero vamos a ver, no 2019 un raio matache 2 vacas. No 2023 matache unha directamente e atención, porque o ano pasado non che matou por fortuna ninguna vaca, pero tamén che quedou un raio na explotación. Sí, o ano pasado tamén... Mi madriña. Desto que estás na casa, a tormenta, sintes, temos uns cencerros grandes para, que sepas por onde andan, cando se moven e tal, e sentimos, os cencerros moverse moito, os mastíns que temos con elas ladrar, e viñan en dirección ao pueblo que nunca jamás baixaron, sempre están en extensivo arriba. Entón subimos para arriba e desapareceran todas da finca, todas alporizadas, tiñamos 4 que non estaban co rabaño, colleran hacia outra dirección, e os mastines estiveron 2 días sin volver a aparecer co rabaño. Entón estivemos mirando e atopamos 100-150 metros arriba, caera nun pino, o pino derivou pola terra, atravesou unha pista, deixou un rego así perpendicular pola pista, descargou nos alambres de espiños que temos cerrando o gando, e veo alambrada abaixo hasta que no último poste volveu a descargar no suelo e elas estaban ali, estaban reunidas ali, agachándose da tormenta, e supoñemos que lles deu a descarga nos pés e iso estaba o terreo mollado, e arrancaron os cierres, arrancaron todo, e iso despois e os mastíns, xa lle digo, 2 días sin aparecer por andar as vacas, e non deixan o gando por nada do mundo. Home, supoño que o susto sería tremendo e que de alguna maneira tamén deixa secuelas nos animais, non? Sí. As vacas está unha temporada, mesmo cando foi no 2019, que había, habería ao redor de 20 animais no lote, sabes perfectamente que quedan nerviosas, que quedan a calquera ruido despois
e con posterioridade asociano a ese tipo de fenómenos, quedan, a verdad, que o gando queda tocado. Queda tocadísimo. Juan José, pregunta con resposta de sí ou non. O seguro cobriuche as 3 vacas mortas polo raio? Sí. Neste caso sí. Precisamente, Juan José, cando son as 7:43, é pregunta que nos facemos con Rodeiro, porque é verdade que falar de 2 ou 3 vacas é unha perda importante, pero en Rodeiro falamos de prácticamente toda a explotación que leva unha familia a dende hoxe mesmo quedarse ningún tipo de ingresos. Non hai leite, por lo tanto non se vende leite, non entra ningún só céntimo a esa casa. E por eso nos facemos unha pregunta. Como actúan os seguros nun caso deste tipo como temos en Rodeiro? Falamos xa con Alfonso Ribeira, que é un comercial de seguros agrarios. Alfonso, moi boas tardes. Moi boas tardes, David. Que tal, Alfonso, como estamos? A pregunta é directa, Alfonso, porque neste caso de Rodeiro falanos os veciños, a propia familia, de que os custos poden estar por riba dos 60.000 euros, que é unha barbaridade, e non sei, Alfonso, como actúan os seguros neste tipo de situacións. Cobren o 100% ou como fan exactamente para evaluar os danos que hai polo raio? No, o 100% en ningún caso cubrirían. Para cubrir este tipo de perdas hai unha línea de seguros agrarios a través de Agroseguro, donde Agroseguro é quen marca o valor dos animales en función das razas e de outra serie de parámetros. E a partir de aí, entraría outra serie de condicionantes, como serían as franquicias que poida ter a póliza, a idade dos animales, etc., para calcular a indemnización que o gandeiro ten que cobrar. Neste caso, a maiores, que é unha morte masiva, hai máis de 4 animales mortos pola mesma causa, cobrarían tamén, se lles indemnizaría tamén pola pérdida de producción, que é un porcentaxe que Agroseguro lle pagaría ao gandeiro durante 17 semanas polos animales que resultan, neste caso, siniestrados. Claro, Alfonso, pero en ningún caso entendemos polo que dis que cobren as perdas totais dos gastos da perda destes animais, claro. No, nunca. En ningún caso chegarían a cobrar o valor de mercado que neste momento ese ganado pode ter, sobre todo neste momento que o valor do ganado é moi elevado, porque o valor das cabezas marca os Agroseguro en función do que vos decía antes, da raza dos animales e de outros parámetros que contempla tamén a maiores. Alfonso, quedamos en tempo, pero preocúpame unha cuestión que falábamos precisamente, efectivamente, dunha familia. Cándido está a piques de xubilarse, terán que pensar moito futuro, pero que quedaron sen ingresos de repente, porque, obviamente, sabemos ben do que falamos, toda a súa explotación quedou fulminada. Non sei se os seguros teñen tamén recoñecida esta situación, se teñen algún tipo de aportación económica, sei que hai seguro, claro. Non habería. A única posibilidade de cubrilo é a línea 401 de Agroseguro, que é para cubrir os daños tanto climatológicos como de accidentes dos animais. Non hai outro tipo de cobertura para eles. Pois Alfonso Ribeira, de verdade que sei que asesoras moi ben os gandeiros, os agricultores, aí por onde traballas, así que moitísimas grazas por estes consellos. E unha vez máis, sabemos que é complicado pagar o seguro, é moi difícil, pero nunca sabemos cando temos que tirar dele, queda acreditado que son máis que necesarios. Alfonso, moitísimas gracias. Juan José, creo que andas por aí tamén te despedimos, gandeiro da Fonsagrada. Unha aperta. Moi ben, moitas gracias. Graciñas. Pois, dende logo que cando hai treboeiras hai que ter moito cuidado, nós tamén moito cuidado cos nosos animais. Xa sabemos que a auga é un bo conductor da electricidade, por eso, canto poidamos, pois sacarnos, por exemplo, se estamos nunha charca ou con auga nos pés, pero hai outros moitos consellos que podemos levar a cabo nestas situacións. Sobre todo, mira, Rocío, antía paseando cos meus cans, a verdade, pillou unha treboada fora e, sobre todo, como actuar se nos pilla precisamente o que pasou en Rodeiro a treboada fora. Imos en directo ata Brión a preguntar a expertos, Fátima, e esa sería unha das cuestións, que facemos se nos pilla a treboada fora da casa, a intemperie?
Pois sí, como ben dis, mellor preguntarlle aos expertos. Estamos con Xurxo Fernández do GES de aquí de Brión. Moi boa tarde, Xurxo. Boas tardes. Preguntámonos que facemos se nos pilla unha treboada, pois nunha horta, nunha finca, en algún sitio ao aire libre, a intemperie. O principal, entendo que é evitar a auga e as cousas pois metálicas, non? Sí, claro, o primeiro sería escapar de onde teñamos auga, poñernos no sitio máis seco posible e máis despejado, que non haxa árbores, que non haxa unha cercha metálica, nada que nos poda traer esa electricidade. E logo vexo aquí, temos aquí no chan importantísimo. Tamén é fundamental o calzado que levemos, que nos pode salvar en moitos casos de un bo susto, non? Claro, canto máis nos protexe a goma, que non leve partes metálicas tampouco, e canto máis goma teña, como neste caso as laranxas, máis nos vai a proteger. Este sería o calzado máis seguro que poderíamos ter neste caso, algo similar, non? Sí, algo similar a isto. E logo, por exemplo, xente que ao mellor vai a pasear, que é moi típico ir con isto que temos aquí, compañeiros, unha vara. Quen máis e quen menos hai a pasear coa vara. Que pasa se está chovendo e levamos unha vara así? Ainda que sexa de madeira. Deixámola, ainda que sexa de madeira, porque a madeira non conduce a electricidade, pero se nos chove moito, se molla, a auga sí a conduce. E podía ser un conductor desa electricidade. Entón, moi importante para todos os paseantes que van coa vara, a vara desfacémonos dela. Soltamos a vara e logo, outra cuestión moi importante, falábamos da postura de seguridade. Que é iso? Estamos a intemperie, hai algunha forma de autoprotexer? Sí, temos unha postura de seguridade que é recomendada, se vemos que cae eses rayos que caen cerca, o que facemos... Esta que nos vai fazer o compañeiro, non? Poñémonos en esa posición, donde tocamos os talóns, para que poida facer ponta de electricidade, entrar por un pé, salir por outro, sin recorrer todo o corpo, tapamos as orellas para evitar asustarnos e non, bueno... Danar o menos posible ao sistema auditivo co posible estrondo, non? Facer movernos moito co susto, e estamos en esta posición mentras están eses tronos e eses rayos. E logo, por exemplo, se hai un vehículo, o vehículo tamén obviamente pode ser un lugar bo no que agocharse, pero tamén pode ser un problema. Por exemplo, se hai un tractor dos antigos que non ten cabina, pode ser perigoso tamén, non? Afastarnos del. Eso é mellor baixar, poñerse eso nun lugar seco, como dicíamos antes, e despejado, e ou meternos nun coche sempre que sea que non sea descapotable, que non sea un teito de lona. Claro, eso estábamos importantísimo iso, non? Se é un coche descapotable ou que teña unha vaca na parte superior, podría ser un risco engadido, non? Claro. Millor sería un coche normal e se temos, pois eso, o descapotable ou coas vacas, poñernos a salvo nunha zona segura, sin árbores, sin nada metálico, sin nada que poda atraer esa electricidade. Porque ao final o problema que vimos no día de onte foi que estaban preto pois dunha canle de auga, non? Sí, estaban pasando por unha canle de auga, seguramente iso foi o que afectou a tantos animales. Entón, recordamos eso, o máis importante, como dicíamos, compañeiros, é evitar auga, zonas de auga, calquera elemento que poida estar empapado en auga e tamén evitar, por exemplo, postes de luz, zonas de alta tensión, zonas que sexan elevadas, porque iso tamén pode facer que se atraia o raio cara a nós, non? Claro, aparte son metálicas, entón o rayo vai buscar algo metálico tamén. Árbores tamén? Árbores tamén, sobre todo cando están molladas. Porque zonas arboradas ao mellor podenos parecer un sitio bo para refuxiarnos, pero ao final tamén pode ser un sitio que atrae, non? Claro, refuxiaste da chuvia, pero non, eso atrae eses rayos. Pois quédanos claro, compañeiros, tomamos nota de todos estes detalles, esperemos que non haxa que poñelos en práctica. Soan como auténticas pedras caendo sobre a carrocería do coche, precisamente é o que eran, un forte pedrazo de tamaño considerable obrigou a deter a circulación na A6. Aí vedes as ringleiras de coches parados á altura do concello lugués de Begonte. Os condutores aseguran que estiveron máis de 10 minutos parados e que a forza da saraivada era tal que tronzou ata as árbores todas. Botou, o que sei, uns 10 minutos ou máis, máis de 10 minutos. Si, foi largo tempo. Destrozou os árboles todos. Moi forte, moi forte. Petaba nos cristales e petaba, pero non pedra grande, non. Houve bastante pedra, moita auga moi forte. Claro, e por riba que isto ven de súpeto. Claro. De repente vas ti tan tranquilo no teu coche e en cuestión de milésimas de segundo pasa isto. E que facemos? E ollo, que neste caso estamos falando da autovía A6, o seu paso por Begonte, os coches van máis lanzados, xa sabemos, así que queremos falar cando son as 7:52 minutos da tarde con David Autoescola Alborada. David, moi boas tardes, tocayo. Boas tardes, un placer como sempre. O placer é noso, David, xa sabes que sempre recurrimos a ti cando temos dúbidas da estrada.
En este caso, agora falaremos como actuamos ante o pedrazo en xeral, pero neste caso, preocúpame que eses conductores estaban na autovía. Que facemos, David? É mellor parar en plena autovía, na beiravía, para non molestar, para que non haxa accidentes, ou se podemos e pasa isto, e se temos posibilidade de marcharnos por unha saída da autovía e meternos nunha convencional. Que facemos? Esa é a opción mellor, intentar afastarnos da autovía, digamos, totalmente, porque se continuamos, se enche moito que é o pavimento, chega un momento que xa non temos casi posibilidade nin de avanzar, ainda que vayamos máis despaciño. Entonces aí pódese facer o perigo de que teñamos riesgo de alcance, porque veñan outros vehículos. Entonces hai que intentar afastarse con seguridade, pero, ollo, totalmente afastarse da vía, non quedar ni siquiera afastado ao arcén, porque pode ser perigoso. As malas, se non nos queda outro remedio, pois temos que coller, intentar afastarnos ao lado dereito mellor, porque se acumula moito granizo, despois, cando limpen a carretera, vai ser o carril dereito o mellor para poder afastarse. E despois tamén luces de emerxencia, o sea, no momento que xa vemos esa intensidade, que perdemos moito a visibilidade para conducir, hai que reducir moita velocidade, poñer luces de emerxencia, cuidado co freo, aumentar moitísimo a distancia de seguridade. Eso son unha das cousas moi importantes. Porque, David, por exemplo, se nos pilla na estrada e vemos aí unha ponte onde resgardarnos co coche debaixo, eso estaría ben feito? Parar aí o coche mentras pase a saraivada esa que pode durar, pois, como nesta ocasión, uns 10-15 minutos? Pois non, por moitas razóns. Normalmente, cando son ese tipo de zonas, de túneles ou pontes, sole ser onde hai pois vaguadas onde pode vir máis cantidade de auga, que nos pille de sorpresa. Despois son zonas perigosas de visibilidade, porque igual estamos metidos nunha zona oscura e temos risco de que nos podan alcanzar, aparte que podamos estar obstaculizando, xa non é só pola sanción que podamos ter, vale, neste momento, senón tamén eso, porque pode ser perigoso. E despois outro detalle que a xente non conoce, normalmente moitos túneles teñen moita cantidade de arcos de metálicos, e se hai unha descarga eléctrica dun rayo, incluso é moi peligroso quedarse metido nun túnel. Entonces, o túnel hai que descartalo, vale? David, pero acabo de escoitar, obviamente por seguridade, pero tamén para evitar sancións, túneles e tamén pontes. Pode haber multa? Sí, son 200 euros porque, claro, estamos nunha zona de mala visibilidade e tamén estamos obstaculizando o que é nun propio túnel. Entonces, tamén nos expoñemos a unha sanción. Sí, sí. Pois hai que ter moito tino, hai que seguir todos os teus consellos, dende logo que si, David, da Autoescola Alborada. Moitas grazas por atendernos en directo hoxe na Hora Galega. Gracias a vos, como sempre, un placer. Grazas, David, grazas, tocayo.